Damosvos a benvida a este novo luns do Ateneo, que é un luns especial. Primeiro, porque o primeiro que temos que mostrar é o noso pesar pola morte de Emilio Cao, este compostelán veciño daqui, xustamente da Rúa do Vilar, que foi un home que unha referencia no tema da música, non? Un compositor, músico e intérprete que ademais recuperou a arpa celta e que xustamente hoxe, cando se daba a noticia da súa morte, se nos falaba da súa relación con un ateneísta moi querido e ao que recordamos sempre como é Benedicto. Pois ben, aí escoitamos un anaquiño da Fonte do Araño e a min gustame recordar que o seu último disco xustamente foi Sinbad en Galicia, non? Ese personaxe que nos trouxo Cunqueiro e que repetimos sempre ao longo da historia, que nos gusta tanto aos galegos entrar nos mitos universais e recrealos. Pois xustamente o seu último disco iba dedicado a Sinbad en Galicia. Ben, hoxe comezamos un ciclo novo. Realmente, xa sabedes que os Ateneos de Galicia, o Ateneo de Ourense, o Atlántico de Vigo, o de Pontevedra, Moaña, Marín, Ferrol e Santiago, os 7 Ateneos están reunidos no que é a Federación de Ateneos de Galicia, que preside xustamente Manuel Rivadulla, o noso expresidente. E este ano, por primeira vez, empezamos a facer actividades conxuntas, bueno, non por primeira vez, porque o ano pasado, por exemplo, xa o que estivemos facendo estes últimos anos foi apoiar uns as actividades dos outros, é dicir, cando alguén se lle ocurría algo, como foi, por exemplo, o ano pasado, creo que foi, non? Cando o 25 de abril o Ateneo de Moaña tivo a idea de traer un dos capitáns de abril, pois xustamente o resto dos Ateneos o que fixemos foi recuperar a ese capitán e presentalo públicamente e todo o demais. Pero xustamente este ano, por primeira vez, facemos dúas actividades que son da Federación de Ateneos e que son, eu creo que moi interesantes, porque por un lado nos reunimos todos os Ateneos para facer algo alrededor de Castelao, que se vai facer o próximo 14, o sábado 14, en Rianxo, un homenaxe a Castelao, e que donde imos a reunirnos todos os xente dos 7 Ateneos para celebralo. E, por outro lado, puxemos en marcha este ciclo, esta iniciativa que se chama Rompendo as murallas do localismo, gracias a Pousa, que foi o que lle puxo o nome, que eu creo que é un nome ben interesante, non? Pois ben, Rompendo as murallas do localismo está pensado xustamente porque estamos interesados, eu creo que toda a poboación, excepto un tramo moi especial e moi localizado de personaxes. Os demais estamos moi interesados nas súas relacións entre os Ateneos e entre as cidades que representamos, non? Todo isto frente aos localismos que pretenden o predominio dunhas sobre outras. Entonces, cada Ateneo, cada cidade, ten a súa historia e unha actualidade que emana desa evolución. E por iso é importante ir máis alá de localismos e ser quen de miralas na súa propia idiosincrasia, sin necesidade de entrar en competencias, sino nun proceso de recoñecemento e de respeto, dándolle valor ao que cada unha delas ten. E os Ateneos queremos traballar con esta finalidade, poñendo en valor todas e cada unha das localidades, levando a cabo esta reivindicación dunhas cidades dende as outras, partindo da identidade de cada unha delas, daquilo que as caracteriza e que as fai únicas para que sexan recoñecidas nas demais. Por iso buscamos as persoas que mellor podan definir cada cidade. De aí que hoxe contemos aquí con Manolo Bragado para a charla que inaugura o ciclo, que aí me parece que ademais está moi ben que se inaugure en Santiago, porque Santiago sempre foi unha cidade de encontro, de recollida, onde nos encanta darlle a benvida a todo o mundo. E xustamente Manolo empeza hoxe, pero o martes 3 de xuño, en Vigo vaise facer a seguinte conferencia que vai ser Rompendo as barreiras do localismo, Ourense en Vigo, e xustamente vai ser con Bieito Iglesias. Bieito Iglesias, que nos coñecemos de Santiago, pero que é un home de Ourense e é moi representativo de Ourense, toda a súa obra está situada aí, ten cantidade de traballo sobre Ourense e entonces será a persona que mellor pode representar esa cidade. Da mesma maneira, despois o 6 de xuño vai ser Ferrol en Ourense,
con Guillermo Llorca, un historiador, e o 19 de xuño vai ser Santiago en Pontevedra, con Xerardo Estévez. Ninguén mellor para representarnos, verdad? Entonces, xa vedes que están como moi ben escollidas as persoas que van a falar de cada unha das cidades. Manolo Bragado non sabemos onde empezar cando queremos falar del, non? Porque o coñecemos como docente é unha persona moi representativa da renovación pedagóxica neste país, a todos os niveis, como editor e como escritor, non? Como editor e como docente, a min dá a sensación de que son eses oficios que, aínda que te xubilas, nunca os podes deixar atrás, é como se os levaras dentro, non? E entonces, por exemplo, a Manolo como editor, que para min é o editor de referencia da última época en Galicia, pois continuamos pedíndolle asesoramento sempre que temos necesidade de indagar nesas temáticas, porque sabemos que ela reflexiona e que cando nos dá información é unha información moi veraz, non? Sigue sendo a voz máis crítica e documentada de edición en Galicia. A súa vinculación e o compromiso coa cultura galega pode verse nos cargos que ocupou e que ocupa. Foi presidente da Asociación Galega de Editoriais, director de Edicións Xerais de Galicia, director de Culturgal, director do Movimento de Renovación Pedagóxica Nova Escola Galega, tamén director da Revista Galega de Educación, estivo vinculado ao Consello da Cultura Galega e actualmente é o presidente dos Premios da Crítica de Galicia, os premios que se entregan en Vigo, e é membro do Instituto de Estudios Vigueses. Ademais de escritor de libros, de revistas, de prensa, mantén o blog Bretemas, que eu convido vos a que entredes, porque el di que aí recolle as miñas preferencias literarias, musicais, artísticas e deportivas, con especial atención á traxectoria do Celta de Vigo e da divulgación da historia e memoria da cidade de Vigo. Pois ben, nós cando pensamos en Bragado tamén pensábamos en ensaios como Vigo puro milagre, Medio cento de crónicas arredor de Vigo, Vigo a Bella da Ribeira ou Marxes, guía ilustrada do Vigo rebelde. Pero acabo de enterarme que xa está preparando un libro que se vai chamar justamente Vigo na liña do tempo. E nada, xa deixo a palabra para non quitarlle tempo. Así que, Manolo, benvido a esta casa. Moitas gracias por asistir. Moi boas tardes. Tedes que disculpar que teño unha voz un pouco augardentosa, pero, bueno, é a vida. Teño que agradecer enormemente ao Ateneo de Santiago que contase conmigo para falar de Vigo en Santiago, porque é unha das cousas que me gusta facer e é unha oportunidade magnífica para reflexionar tamén sobre as cidades en Galicia. Eu a verdade é que teño tamén, ademais da vida pública que comentou Pilar, e eu, pois, a verdade é que en este momento basicamente son un retirado, porque estou retirado de prácticamente todas as responsabilidades que tiña e con anterioridade, pero sigo sendo moi inquedo sobre a situación política, cultural, educativa de Galicia, que son os ámbitos nos que eu participei. Son editor e mestre en lingua galega, nacín en Vigo, a carón do Paseo de Afonso. Tiven a fortuna de vivir e disfrutar dos solpores máis fermosos que coñezo, esos solpores desde o Paseo de Afonso, donde veñen, pois, todas as tardes, pois, centos de persoas a pasmar diante das CIEs, que é unha cousa moi viguesa. Estudei o bacharelato na Coruña, na Universidade Laboral, e estudei pedagogía en Santiago, nos anos da reforma política. A verdade é que está aí o meu profesor
Miguel Zabalza e o pode acreditar. Entón, eu síntome coruñés tamén, non teño ningún problema. Probablemente os días máis felices da miña mocidade paseinos en Compostela, e amo Compostela, e amo a miña cidade, e creo que iso é perfectamente posible. Son socio do Celta, son cronista en lingua galega das derrotas e o contido emocional das victorias. É dicir, vivimos un día dos máis grandes despois de 8 anos, pero sabemos que iso vai ser fugaz, que iso vai esvarar, e entón o día de hoxe é un día para celebrarlo. Non son localista, e non son localista a pesar de que formo parte del Instituto de Estudos Vigueses, que son 30 personas que son os que máis saben teóricamente da historia, da xeografía, da economía. Bueno, eu asumín desde hai 25 anos a responsabilidade de todas as semanas falar de Vigo no Faro. E iso, Camilo ben sabe que o Faro en Vigo é un referente moi importante, e asumín a responsabilidade de alguna forma de ensayar constantemente cal é a memoria viguesa ou cales son os sinais de identidade da memoria dunha cidade que Manuel Murguía, por iso apareceu por aí, consideraba que non tiña ninguna historia. Murguía, cando publicou a súa Historia de Galicia en 1866, acuñou esa lenda, un presuízo de que Vigo era unha cidade con escaso arraigo no tempo, que non tiña identidade e que non estaba á altura das outras cidades importantes galegas daquel momento, indudablemente a Coruña, que era a capital, como se refería a Murguía, ou Ourense, que era a cidade religiosa por excelencia, ademais de Compostela. É curioso, estamos pasando 100 fotografías que son ambiente. Podríamos facer a presentación comentando as fotos. Esta, por exemplo, é Emilia Docet, Miss Galicia, e participante no famoso mitin das arengas, pero agora a inteligencia artificial nos dá esas imaxes. Ou esta é Olimpia Valencia, que foi a primeira xinecóloga e a primeira xinecóloga muller viguesa, ou Urania Mella, que é a filla, pero non vamos a entrar por esta vía, aínda que sí me interesa que vos empapedes destas imaxes que todas forman parte desa memoria. Este, por exemplo, é un traballo, Vigo Trabaja, é un traballo de Benedito Conde, que era fotógrafo e xornalista, no Anuario de Vigo de 1943, donde acuña el mito de que Vigo trabaja, porque o que se pretende unhos anos despois de que rematase a contenda civil, contar con certa aparello industrial na cidade. E foi Bene o que creou ese mito de que oiríades un mogollón de veces la cantinela de que Vigo trabajaba, Coruña se divertía, Santiago rezaba, Ourense... O primeiro foi o das tres cidades atlánticas. Pois ese mito de que Vigo traballaba
e Santiago rezaba e Coruña se divertía, aínda pervive de alguna forma na percepción das cidades e no papel que se lle asigna no mapa galego. Bueno, pero as fotos son para ver nada máis. E dentro destas fotos veríades pasar de forma fugaz un libro que se titula La primera luz. La primera luz é un libro de Manuel Murguía que podemos decir que é o primeiro libro de texto pensado para utilizar nas escolas en 1859 sobre Galicia. É un libro en castelán que ten 27 leccións sobre Galicia. E entre as 27 leccións, que hai moitas leccións sobre historia, sobre a lingua, bueno, está en castellano, sobre a lengua regional, tal, hai un capítulo dedicado a Santiago, un capítulo dedicado a Coruña e un capítulo dedicado a Ourense. E Vigo, pois xa naquel momento, pois non aparecía. Non? E vos vou ler o que Murguía falaba sobre Vigo xa en 1888. Después de Redondela, siguiendo la costa y bordeando sus orillas paradisíacas, marcha la carretera hacia Vigo. 1888, que non foi hai 300 anos. Vigo, ciudad de fortuna, que habiendo heredado a la vetusta Bayona, ni tiene su historia ni los venerando recuerdos de otras prosperidades y de otras glorias. Dejémosla, pues, engolfada en su tráfico y soñando en los destinos que le sonríen. Dejémosla con sus hermosísimos campos, asentada en la empinada loma al pie de la cual rompen suavemente olas llenas de luz y de color. Dejémosla, sí, con su cielo sereno, sus floridos jardines y temple suave, pues nada guarda dentro de sus breves muros para el anticuario y el historiador. E deste texto, este texto é bastante importante porque Murguía, a que non se trata de establecer unha confrontación crítica con él, pero descoñece en ese momento, cando publica isto, dous libros extraordinarios que xa en aquel momento se publican sobre Vigo. Un é a descripción de Nicolás Taboada Leal sobre Vigo y su ría, en la que está impresa aquí en Santiago, por los fillos de Compañel, que antes de que o editor Xan Compañel mudase a súa oficina de imprenta á cidade de Vigo. E este descoñecemento que tiña Murguía, pois de alguna forma foi un lastre para unha cidade que casi todos os que vivíamos ali considerábamos que ninguén era de Vigo. Ninguén ten tradición nesa cidade porque ou ben son todos. Esta foto hai que pararse nela. Isto é 1972, 13 de setembro. É unha foto da famosa folga do 72 que Camilo protagonizou e tuvo unha concentración pois na Porta do Sol ese día que, bueno, esta é a manifestación de autonomía que ten outro carácter. E esta é a primeira corporación democrática de Vigo. Esta Mariela Alexandre que es compostelana, está Manos. Bueno, lo de las fotos é moi bonito, así que pasamos de las fotos. Bueno, pois o que vos comentaba de la descripción, estos libros de historia de Vigo que empezan a desenvolverse no 19 son os que combaten a idea esencial de que Vigo
era unha cidade que non tiña tradición. E, sin embargo, ten unha prehistoria moi interesante. E dentro da prehistoria viguesa, pois aparece unha cuestión bastante chamativa, que o seu carácter de porto púnico. Viñeron as flotas cartaxinesas, chegaron a establecer lazos comerciais con Vigo antes que fose un dos portos romanos pois máis destacados desta fachada peninsular atlántica. Ese carácter do Vigo romano é o que se desenvolveu na arqueoloxía viguesa desde 1853, cando Xosé María Álvarez Blázquez, unha das figuras máis extraordinarias do galeguismo na cidade, que foi, Xosé María Álvarez Blázquez, pois foi editor de Edicións Monterrey, Edicións Castrelos, foi poeta e foi cronista oficial da cidade e foi autor dun libro moi importante na historia de Vigo, que é A cidade e os días, que tamén veríades que aparecerá na segunda volta das fotografías. Ese esforzo constante de dotar de memoria a cidade cundiu, pois, afortunadamente, a partir dos anos 60, onde se montou o primeiro museo da cidade de Vigo e a súa sala de arqueoloxía a partir de 23 estelas funerarias romanas que apareceron no areal. Esas estelas romanas aparecen, digamos, os nomes dos que podrían ser considerados os primeiros vigueses. E os primeiros vigueses que eran emigrantes, que viñan de Cruña, de o que é actualmente a provincia de Burgos, según podemos encontrar nas datacións. E este carácter emigrante pois tamén será un dos elementos da identidade viguesa. Eu estuve buscando puntos de encontro entre Vigo e Santiago. E hai un punto de encontro. Este é o campo de Granada. Este é o campo da Feira, que é como podría ser Santa Susana ou a Feira do Gando de Santa Susana. Isto existiu hasta os anos 60. Isto é o campo de Granada, é onde está o Concello actualmente, que é un sitio feísimo, pero onde era moi amplio e onde se facían as paradas militares ou os mítines agraristas que tamén había. Este é o Paseo de Alfonso, pero, xa volvemos ao rego. Entón, o que buscando cales son os puntos de unión entre Santiago e Vigo, o primeiro é que desde o século XIII Vigo formaba parte do señorío da Mitra Compostelana, o que supoñía que os xuíces e os rexidores, é dicir, os alcaldes e as corporacións, eran nomeadas aquí en Compostela polo mitrado. Eso sucedeu ata 1810, xustamente cando, despois da declaración da cidade de Vigo, en Cádiz tamén se aboliron todos os señoríos e reguengos e, digamos, que a principal consecuencia política da reconquista en Vigo é que
se recuperou, digamos, la autonomía política. E iso está presente nos escudos de Vigo, porque hai os escudos hasta 1810 aparecen todos a cuncha compostelá, e a partir de 1810 desaparece a cuncha compostelá, aínda que todos manteñen a oliveira, pero bueno, isto xa sería unha cuestión para falar devagar. Despois outra, realmente eso sí que vedes os escudos do Celta e da Sociedade Deportiva Compostela, manteñen os dous a Cruz de Santiago e manteñen os dous os cores nacionais azul e branco, que son, digamos, expresión da vontade de que tanto o Compostela como o Celta pois quixeron sempre representar ser os equipos de Galicia. Isto, pensarades que é? Isto é cando tocou o gordo da lotería en Vigo. A primeira vez que tocou o gordo da lotería en Vigo, 22 de decembro de 1974. E tocou nun bar que se chama, no bar El Compostelano. Entón, Compostela foi quen trouxo a fortuna e os cartos. Estos son os seguidores do Celta que se subían ás abidueiras, porque Balaídos porque era un eido de a beira do Lagares destas árbores de bidueiros. Entón, para entrar de moca, para ver de moca o partido, se subían ás árbores e Magar sacaba as fotos que eso son. Este é un cartel de Carlos Maside que fixo de Vigo moi interesante en 1928 para unha exposición. Pero bueno, seguimos con afinidades viguesas e compostelanas. Este é o libro de lectura de La Primera Luz que antes vos comentaba. A verdade é que é moi interesante este libro, e non é porque eu fixera unha edición facsímil del, sino porque inicia, digamos, a edición en Galicia de manuais escolares que desgraciadamente non foi moi frecuente. Despois de tocarla, antes de que tocase la lotería, en 1935 houve un feito moi importante para a relación entre as dúas cidades, que foi que a Alameda, o 22 de outubro de 1935, a Alameda viguesa, que era, digamos, el salón de estar da burguesía de la sardiñocracia viguesa daquel tempo e do tempo actual, pasou a chamarse Praza de Compostela. E é hoxe en Vigo a gran praza de Compostela. E fixadevos que os vigueses recoñecen a Compostela o seu espazo máis privilexiado, que é a Praza de Compostela. E foi froito dun irmandamento dos gobernos republicanos das dúas cidades que non tuvo continuidade, desgraciadamente, en Santiago. E no Farolín, que un tren que chegou de Santiago con 200 personas nunha comitiva na que iba a banda municipal, a banda de música de Compostela. Descenderon do tren na estación e foron andando acompañados da banda de música municipal de Vigo hasta o Concello. E ali baixaron logo a inaugurar a Praza de Compostela e a tomar, bueno, unos, non sei como pon, unha cuchipanda en el bar Savoy. Que quere decir esta irmandade? Vigo, en ese sentido, tivo sempre máis generosidade que outras cidades, porque o mesmo que organizou un homenaxe a Compostela, organizou unha
no ano 31, 4 anos antes, unha gran semana de Porto en Vigo, que é outra cousa que non se entende en Galicia. É dicir, Vigo ten un aliado natural extraordinario, que é a cidade portuense, que sempre foi. Estas son as estelas con motivos castrexos que deron pé, digamos, ao recoñecemento de Vigo como cidade romana. Pero, en concreto, en el tema de Porto, facilitou moitísimo pois a relación económica que se dá en estes momentos, que é pois, dunha fluidez, como coñecedes, extraordinaria. Podríamos seguir pola vía das afinidades, pero creo que tamén hai que empezar a falar das complementariedades e dos conflictos. E sobre eso quería comentar algunhas cousas. El poeta Ramón González Alegre, que era un poeta vigués nacido en Puebla de Sanabria, porque en Vigo todos somos emigrantes, indudablemente cada familia pois ten a súa emigración. Eu, pois a miña familia procede por parte dos Bragado pois de Malva, que é un concello da provincia de Zamora a 10 kilómetros de Toro. Pero, bueno, eso pasa en Vigo, hai moitas comunidades. Pois Ramón González Alegre foi o que acuñou a oración Vigo nace sempre, para salientar así a capacidade de pura transformación que a cidade amosou dende o derradeiro terzo do século XX. Hai un ano esencial en donde empeza casi todo en Vigo, que é o ano 1875. No ano 1875 celébrase aquí en Santiago a exposición regional que coñecedes que ten da que queda aínda pois algunha edificación na Alameda. En esa exposición de 1875 en Santiago veñen 4 industriais vigueses. Mr. Hyde, que é un inglés que acaba de traer la cerveza a la ciudad, mestre cervexeiro. Facer cerveza era unha proba de modernidade importante, pesar de que a cerveza como tal, a primeira cidade que a produce en España é Barcelona, en 1855, e atrae un alsaciano, que é la tal cervexa catalana Moritz, actualmente, non? Bueno, pois ben, a Santiago veñen Mr. Hyde, que é industriero cerveceiro, ven Antonio Sanjurjo Badía, habilidades, que monta un taller, el primer taller de vapor, de motores de vapor, en un momento trascendental donde la navegación a vela comeza a ser sustituida por la navegación a vapor. En definitiva, la revolución industrial. E ademais de Mr. Hyde, de Antonio Sanjurjo, pois viene tamén Antonio López de Neira. E López de Neira, que era algo así como el que montó el primer Corte Inglés na Rúa do Príncipe, foi un seguidor de El Duayen, polo tanto conservador, pero, sin embargo, tiña a vontade de que Vigo tiña que ser unha cidade moderna. Tiña que ser unha cidade. E foi quen quedou
coa fábrica La Cristina. La Cristina é unha fábrica, e agora isto é un homenaxe que lle facemos a Camilo. La Cristina foi a fábrica de papel continuo que se montou entre 1861 e 1863, na que colaboraron como socios os editores vigueses daquel momento e que necesitaban papel, entón se uniron para traer unha tecnoloxía que se utilizaba en el País Vasco. Entón foron Juan Compañel, o fundador do Faro, Lema, e o fundador do que sería La Concordia, Miguel Fernández Dios, os que apoian el desenvolvemento de La Cristina, que fixo o papel sobre o que se cree que imprimiu Compañel a primeira edición de Cantares Galegos. Non puxo o pé de imprenta, pero sí no primeiro tomo do Dicionario de Escritores Galegos de Murguía, donde pone utilizado papel de la Cristina de lavadores, que aí é donde estaba impreso. Ese momento de 1875 de modernización e de industrialización dará paso a la conversión del sector del salgado que utilizaban los fomentadores cataláns pola conserva hermética, que es la gran revolución viguesa das últimos 2 décadas do século XIX. Eso aí se acuña o ADN industrial vigués que foi modelándose ao longo do tempo, de 150 anos. Entonces, primeiro fomos unha industria basicamente vencellada a este, por exemplo, son os hosteleiros de Barreiras fotografados por Pacheco en 1923. Isto é a oficina de la editorial CIES. La editorial CIES é outra proeza viguesa de 1841, donde un libreiro que se chamaba Eugenio Barrientos coñece, por medio dun cura redentorista, a un señor enxeñeiro republicano perseguido que se refuxia en Vigo, que se chamaba Marcial Lafuente Estefanía. E, pois, froito da colaboración entre este editor de la editorial CIES e Marcial Lafuente Estefanía, pois se desenvolveu toda esa línea de literatura popular, de novelas de vaqueros, da colección Rodeo, da que tan gran coñecedor é o noso mestre Vieito Iglesias. Pensade que el éxito desta editorial durante hasta o ano 55-56 foi extraordinario. Eu ainda alucino como se podían vender, como se podían escribir los libros en Vigo por parte de Marcial Lafuente Estefanía, compoñelos el editor Eugenio Barrientos, que as portadas se facían por debuxantes de Barcelona e se imprimían en Bilbao. E todo el material volvía a Vigo e despois en esa oficiniña mandaban paquetitos por correo a diversos puntos de España. Eran as novelas, tamén sabedes que en aquel momento se alugaban, o que tiñan unha
duración bastante superior. Entón, el carácter industrial da cidade foi modelándose. La conserva, a construcción naval. Este es el campo de Caralladas. El campo de Caralladas, donde iban los circos, el circo Cron. Acaba de publicarse un libro, y este es el Lemos, claro, que es o primeiro barco de Pescanova, antes de que comenzasen a construílos coa característica rampa, non? E isto é Estadio de Riazor, 1960. As peñas celtistas xa utilizaban o galego. Isto non solamente cuestión ahora del xiraldismo que a todos nos entusiasma, ¿no? E isto es Toralla antes de la operación Playas Blancas. Porque aí hai un e isto é Samil, fixadevos lo que era Samil. Pero bueno, siempre, es que lo de las fotos es tremendo, ¿no? Pero bueno, seguimos con la identidad industrial que se foi modificando de ser, digamos, un monocultivo portuario a convertirse no que para min é a transformación fundamental da cidade no século XX, que é en cidade do automóvil. E iso ten moitísimo que ver, como comprenderedes, coa instalación en 1959 da empresa Citroën en Vigo, que desde entón, pois pasando os avatares, que non vamos a entrar en eles máis diversos, en este momento pois forma parte del grupo Stellantis e da crise do grupo Stellantis, que é digamos, un dos retos económicos de Galicia futuros, pois probablemente máis difíciles de abordar. Este é a nosa aportación a aportación viguesa, a del Polycommander, ao que son os naufraxios e mareas negras. Polycommander era un superpetroleiro noruego que entrou a deixar a un tripulante enfermo en Vigo, e despois, cando saiu de madrugada, pois encallou nas CIES e, bueno, pois foi a primeira das mareas negras modernas, non? Poñolo de Polycommander porque é o referente da miña xeración. Os que temos ao redor de 60 anos, que ahora todos estamos prácticamente xubilados, referenciámonos a nosa infancia co incendio do Polycommander e toda aquela, pois, épica que suscitou no seu momento. Outra das hélices da identidade de Vigo, dese Vigo portuario e industrial, está no seu carácter de cidade cosmopolita. Os vigueses, sobre todo, a partir da instalación en Vigo en 1873 del cable inglés, aproveitamos moitísimo, digamos, a presencia destes migrantes de luxo que nos trouxeron o fútbol, nos trouxeron a cerveza, nos trouxeron la hora de Greenwich, non, Monse? En Vigo se presumía que en el cable inglés había un reloxo na parte externa que elevaba a hora de Greenwich. Que decir, los vigueses nos regíamos por unha hora como Dios manda. Despois trouxeron, curiosamente, houve un industrial que, vendo os costumes, era portugués, e chamábase Antonio Bandeira.
E este foi o que Antonio Bandeira montou o primeiro bar, que é outra, era de Porto. O pai era Antonio Bandeira Proensa e despois tuvo outro fillo, Antonio Bandeira, que foi o que montou a exportación de viños do Porto no barrio do Calvario. E ora hai un edificio teóricamente recuperado que pon edificio Bandeira, donde está ahora un Mercadona, pero bueno, ahora son outras cousas. Pois Antonio Bandeira montou un bar enfrente del cable inglés, donde daban el té de las 5, donde se daba unha carta de cervexas de categoría e, sobre todo, pois donde a partir de aí se introduciu o viño do Porto e de Madeira na cidade. Esta idea del Vigo British é a veces un pouco elitista, pero tamén ten que ver pois con el fútbol, ten que ver con el diseño. Es moi importante la idea del diseño. Imaginadvos que es vigués unha figura extraordinaria que se chama Federico Rivas. Federico Rivas era un dibuixante que se encargaba de facer la publicidade de las conserveras de Masó. Eso tamén veredes algunha das imaxes, non? E sempre utilizando non solamente facían a publicidade, sino que incorporaban los soportes publicitarios máis modernos do momento. Por exemplo, ahora todo el mundo recoñece lo que es en unha empresa lo que es un display. Bueno, pues que es un producto, un expositor en el punto de venta, ¿no? Pues Federico Rivas, en los anos 30, diseñaba displays de Masó, están no Museo da Conserva de Anfaco. E xa remato con dúas cousas. La idea del Vigo galego. Oiríades, todos estamos informados de que a cidade de Vigo, xunto coa de Ferrol, pero en este momento a cidade de Vigo, é a que menos porcentaxe de galego-falantes ten con respecto a todas as outras do país. E sendo os datos de uso do galego por parte das crianzas, pois os peores tamén de todo o país. É dicir, que xa somos os que menos futuro podría ter o galego en Vigo. Pero é que a cidade sempre, a cidade considerada como cidade moderna, sempre aspirou a encabezar o proxecto nacional galego. E hai probas máis que suficientes desde, por suposto, desde a aportación electoral que continúa vixente, como sobre todo por esa idea que acuñou Ferrín de que Vigo é o celme de todas as Galicias posibles. E a verdade é que se nos paramos a pensar, tamén é certo. Fixadevos, Vigo é unha cidade industrial portuaria atlántica, magnífico. Ten un ensanche modernista pétreo á altura de calquera das cidades europeas daquel momento. En Vigo foi a primeira cidade que tivo transporte metropolitano, los tranvías en 1914 hasta 1968, que non los dera agora. Pero tamén en Vigo hai unha segunda cidade que a que se deita na aba do Val do Fragoso, que recolle ata 22 parroquias. Vigo é un concello moi grande. Non é o istmo coruñés que tiene unha densidade de población elevadísima. Entón, ese Vigo do periurbano, ese Vigo fala galego. E ese Vigo que fala galego do periurbano de Zamáns ou
o de Bembrive, o de Coruxo, donde, por certo, conservamos aínda 3 igrexas románicas do século XIII. Ese espazo formaba parte do Concello de Lavadores e do Concello do Fragoso e do Concello de Bouzas, porque a cidade formouse a medida, foise compactando, como son todas as cidades compactadas, e nese sentido tamén facilitou a presenza dese periurbano tan importante. E depois está, e xa remato, o tema cultural. Durante moito tempo, e especialmente no inicio da autonomía, Vigo tamén tivo a pretensión de liderar o proxecto cultural en Galicia. Non solamente porque sexamos a capital editorial onde está Galaxia ou está Xerais ou onde estuvo Castrelos, onde estuvo Ecios Monterrey, onde estuvo a editora de Eugenio Barrientos, editorial CIES. Tamén foi polo dinamismo e polas iniciativas que en el ámbito de la música, en el ámbito das artes, en Vigo naceu Atlántica. En Vigo foi, aínda que non me gusta moito utilizar ese termo, foi unha réplica da movida madrileña durante a década de 1980, que coincide coa reconversión industrial. Vistedes aí a Sandokan enfrontándose a la policía. Claro, foron anos moi difíciles. Os anos da transición que están... Bueno, a mí non me gusta falar de transición, me gusta falar máis, que me parece máis acaído, de reforma política. Os anos da reforma política coincidentes con la reconversión industrial e o axuste, sobre todo, do ámbito do sector da construcción naval, foron tremendos. Aquí hai unha foto donde aparece el secuestro del catamarán. Es decir, estuvo el catamarán, este es el escudo de Vigo sen a vieira. É o primeiro que aparece no Museo de Castrelos, está no exterior. Pois no catamarán e esta es unha base diseñada en las CIES como base militar. En 1810, eso foi outra cosa, quixeron montar un arsenal semellante ao que se facía se fixera xa no seu momento en Ferrol. Pero, eso, entre outras cousas, foi a pique. E, me estou enrollando de unha forma tremenda e é mellor que vos me preguntedes que vai ser máis fluido. En todo caso, resumo e fago un interrogante de cara ao futuro. El ADN de Vigo, cidade portuaria, atlántica, por razóns xeográficas, industrial, cosmopolita, galega, e que nos falta de cara ao futuro. Claro, este é o primeiro documento onde aparece o nome da cidade de Vigo no ano 1097. Hai unha polémica entre os historiadores en como se chamaba el Vigo romano. Si era Turonio, si era Búrbida, si era Vicus Spacorum, pero non vamos a entrar en esas polémicas de eruditos, porque eso... Aquí temos el Pergamiño Vindel. Claro, e era onde quería acabar. Álvaro Cunqueiro, que forma parte tamén dunha tradición moi bonita que hai en Vigo, que é a conexión Vigo-Lugo, porque sempre hai unha conexión natural que é Vigo-Ourense por procedencia da poboación. Pero Vigo-Lugo,
sería para falar. Este es el San Salvador de la iglesia de Santa María Santiago de Vigo. Esta es la pervivencia compostelana máis importante que hai. Está en el Museo Arqueolóxico Nacional. Esta é a primeira foto que se fixo en Vigo en 1866 e esta é a primeira foto que fixo Filippo Prosperi da cidade. De cara ao futuro, eu de cara ao futuro confío no que defende Antón Bamonde. Antón Bamonde, sabedes que fala dunha nova Holanda, donde as cidades galegas podan artellar unha rede de colaboración e de competencia que permita a especialización en determinados ámbitos tecnolóxicos, industriais ou dos servicios e ao mesmo tempo facilite a cifra crítica que non temos para o desenvolvemento de grandes infraestructuras. Eu creo que por aí poden a construción da Galicia do futuro que aínda está por facer. Levamos, digamos, o proxecto nacional galego leva varado, na miña opinión, máis de 3 décadas. Pasamos del entusiasmo de la autonomía a que viñese aquí Manuel Fraga a domesticar aos galegos e desde hai 30 anos pois estamos retrocedendo. Retrocedemos en poboación, retrocedemos no uso da lingua, retrocedemos. E non solamente non temos por que retroceder, e que hai moitas posibilidades de que isto sexa pois nun mundo distinto e sostible pois un espazo de privilexio. Vigo en ese marco pois ten as súas posibilidades. Lóxicamente non por medio de la terciarización e de las luces de caballero, que, bueno, pois é unha cousa, digamos, coyuntural, entendo eu. Pero, sin embargo, temos que ser capaces de recuperar. Este é el Vigo moderno dun esmalte dos irmáns Hernández de 1920. Vedes que esta é a estética flapper, a estética art deco dos anos 20. E este é Federico Rivas. Este é un anuncio de Conservas Masó. E ese Vigo moderno, ese Vigo vanguardista do diseño de hai 100 anos, bueno, e que decir del Plan Palacios, que quería facer la Barcelona Atlántica, pero bueno, calo a boca porque Monse xa me dice que teño que calar. Bueno, moitas gracias. Confeso que tiñamos prevista ler 4.000 palabras, pero ibades estar moi aburridas, así que preferín facer o parvo. Gracias. Esta imaxe é o plan comarcal de Antonio Palacios. E xa falaba, digamos, do que sería a primeira área metropolitana que nunca chegou a ser. E este é o primeiro voo de 1927 de Pacheco en un avión que veu de Madrid, e a verdade, pois xa en Vigo, no ano 27, para non ter historia, hai 100 anos, pois ainda marcaba bastante paquete, así de cidade aburguesada, fabril. Esta é a primeira foto do 25 de xullo de 1930, a primeira vez que se pon a bandeira galega no Concello de Vigo. Son pequenos detalles. Este é o Xuntoiro da Barxa, do mesmo día, donde foi o famoso poema no Xuntoiro da Barxa de Cabanillas. Está aí, por suposto,
Castelao e, por suposto, Paz Andrade, que dentro dos galeguistas, pois, a referencia estas Emilia Docet, da que xa falamos. Pero, bueno, é un momento de que interroguedes e comentedes o que consideres oportuno. Vale, pois moitísimas gracias. Eu creo que acabamos con unha idea, non? Eso, metestes-nos en ambiente entre as fotos e o que ibas contando. Creo que temos unha idea de Vigo un pouco máis amplia da que tiñamos anteriormente. E seguro que nos xorden moitas preguntas. Entón, damosvos a palabra. En primeiro lugar, quería felicitalo e agradecerlle a súa perspectiva, porque, aínda que no meu caso como xeógrafo, estou vendo detrás bastantes cousas do que me parece moi significativo, do que foi a evolución da cidade. Vai ser, Vigo é unha cidade moi dual, hai unha economía entre que é o Berbés e o que é o Lagares, pero ao mesmo tempo eso é unha dicotomía entre o que é o Vigo industrial e o Vigo rural. Pero, por outra parte, o Vigo rural, do que foron os concellos fundamentalmente, pois, antes Cabral, Lavadores e Bouzas, non? Pero, fundamentalmente, nestes dous últimos, nos anos en que si estive a vivir en Vigo, o que notei era que había unha falta de unha visión de incorporar aos cidadáns que lle deron realmente pulo á cidade, que foi todo ese arredor, como acontece, por suposto, o Concello de Santiago, incorporando a Conxo polo interese que había entre o Camiño de Ferro e a Estación de Cornes, e logo nos anos 60 incorporar en Festa exclusivamente para o interese de incorporar os ingresos da cidade ao aeroporto. Pero que en Vigo, precisamente, en aquela época, na que eu estaba a residir ali, pareceu enormemente significativo que houve un alcalde a que a xente de Vigo non percibía, falo do barrio de Casablanca, non percibía como que era de Vigo. E un día que estaban a falar os veciños ali de todo isto, decían, pero de onde é Castrillo? É de Lavadores, como si fora cando Madrid tiña un alcalde de Jaén. E realmente eso é algo moi importante en Vigo, do que é todas esas capas de inmigración que houbo e de que hai moita poboación que ni siquiera é de Galicia e que é do que podería ser pois o antigo Reino de León. E iso eu creo que lle dá unha gran personalidade ás cidades galegas e a Vigo en concreto, e polo tanto esa doble dualidade eu creo que tamén hai unha parte que é unha riqueza que non se debería esquecer do que poda ser o futuro de galego en Vigo, porque eu creo que está aí na base de esa visión xeográfica. Agradezo, Cho. Só dous datos. O Concello de Bouzas fusionase co de Vigo en 1904 e o Concello de Lavadores xusto cando acaba a guerra en 1940. En ese momento Vigo xa ten 150.000 habitantes. Xa é a cidade máis grande de Galicia pola anexión de Lavadores, fundamentalmente. E despois veríades unha fotografía do voo americano de 1956, donde se pode comprobar a desfeita que fixemos os vigueses coa ría. Aterramos a ría. Aterramos a ría porque, teóricamente, non había espazo industrial. E o espazo industrial gañouse o mar. Unha barbaridade. Foi unha decisión probablemente económica, igual que foi outra decisión moi polémica. O profesor Xosé Manuel Souto, xeógrafo, sempre nas súas charlas comenta, decir, si o que foi o barrio do Areal fose onde está o porto de Guixar, que foi onde se comezou, digamos, o desenvolvemento portuario, fose, se tomase a decisión de que fose en Colla, digamos, onde está hoxe o fondo da ría, onde está Barreras, pois Vigo podría ter sido pois unha cidade como Santander ou como Donostia, con un perfil pétreo diante dunha praia. Eso, bueno, pois a historia non se pode
se pode, digamos, reflexionar sobre o que pasou. Isto, por exemplo, este edificio Rovira. Este edificio General de la Fuente foi derrubado en 1966. Unha das últimas burradas tremendas que fixo o franquismo, o mismo que este, é o primer Pegaso de primer Vitrasa que se cargou, froito a desaparición dos tranvías de Vigo en 1968, e froito, igual que el caso Reace, do que é unha maniobra tremenda de especulación del franquismo e de corrupción. Pero, bueno, eso xa é outro tema. Penso que coñecemos moito mellor Vigo, a súa historia, a súa identidade, as súas señais de identidade. De cara ao futuro, Vigo, hacia onde se quere orientar? Hacia Galicia ou hacia o norte de Portugal? Realmente hai posibilidades de impulsar unha cooperación, sobre todo cas cidades chamadas do eixo atlántico, que son as cidades que están medrando, as máis dinámicas, as máis progresistas, industrializadas, máis urbanas, máis cultas de Galicia. O Ceferino de Blas, que foi o último cronista oficial da cidade, foi director xeral de Faro de Vigo durante moitos anos. No ano 17, despois de 10 anos de Caballero, do alcalde Caballero, dixo que Vigo era unha cidade-estado. E, digamos, foi algo para moitas persoas en Vigo moi inquietante. Pero, desgraciadamente, esa teorización do mandato, dos diversos mandatos do alcalde Caballero, está conformando e consolidando un modelo. Un modelo no que, desgraciadamente, na miña opinión, e eu digo con todo o respeto, está afastando a Vigo de Galicia, con esa constante apelación a que todas as maldades viguesas son culpa da Xunta de Galicia e que realmente, pois, bueno, habría que entrar, ¿no? Este es el mapa, visteis, por exemplo, el tema del área metropolitana. El tema del área metropolitana castiga a poboación viguesa porque no se entienden el Partido Popular y el Partido Socialista en el plan de transporte metropolitano a non contar coas axudas que outros cidadáns que vivides en outros espazos onde é posible ter un modelo de transporte comarcal ou metropolitano. Entón, iso é o que sinalas ti, é unha posible deriva. Eu de verdade que tampouco a creo, me parece que é máis conxuntural. Ahora, creo, sí, firmemente que la idea de distrito industrial atlántico, con un forte peso sobre de 4 ou 5 puntos. A Coruña é unha potencia industrial extraordinaria, é dicir, el tema de Arteixo e el grupo Inditex é algo decisivo na economía galega. Eu non son economista e hai aquí quen pode falar deso mellor que a min, por suposto. Pero Coruña, Compostela, a rexión urbana Vigo-Pontevedra, porque, en definitiva, despois van a ser rexións, e o salto a Porto, eu creo que iso é un proxecto político posible. Pasa, fundamentalmente, pola construcción dunha infraestructura, que é la del tren de alta, finalizar el tren del corredor atlántico. Pero que pasa que tamén temos que ser un pouco máis exixentes los compostelanos, los vigueses e os coruñeses, porque
Por exemplo, a infrautilización del eixo atlántico ferroviario é lamentable. É dicir, nos vimos de Vigo en tren, unha viaxe excelente, unha hora non hai. Pero é que hai moitos días que non é posible vir, porque non hai billetes. Pero isto é algo moi frecuente que leva a que moita xente pois continue utilizando a famosa autopista, pagándolle al fondo de itinere ou de non sei que se sabe quen, pagando constantemente. Non? A decisión forma parte dos políticos, pero tamén forma parte da cidadanía. Eu creín moito na idea de planeamento estratégico dos anos 90, abandonada en Galicia. Cando gobernamos en Vigo en 1991 en coalición con Carlos Príncipe, o Partido Socialista Galego, Esquerda Galega e o Bloque Nacionalista Galego, elaborouse o primeiro plan estratégico de Vigo e a súa área de influencia. Un documento estratégico indudablemente que valioso para proxectar as demandas da cidadanía cara ao futuro, pero os que a mesma política estratégica pois se abandonou no desenvolvemento das infraestructuras. Vistedes aí unha infraestructura, aparte da do tren, que é fundamental, son as infraestructuras sanitarias. O do Hospital de Vigo é maravilloso, o difícil é que teñas unha consulta, pero en el momento que entras é maravilloso. E teño probas de que o é. Pero claro, construíuse sen un tercio do proxecto previsto. Entón, claro, eso afecta ás calidades do servicio actual e afecta moi sensiblemente a manter ese modelo de privatización encuberta que se chama Povisa, que todos os vigueses coñecemos. A ti que te toca? Povisa. Pois depende do que te toque. A estos lle tocou a lotería. Mira, e esa fotografía que aparece con uns encapuchados dentro dun barco? Pois eso é el secuestro del catamarán. El secuestro del catamarán. El catamarán era un barco de vapores de pasaje que facía el transporte de ría, e cando chegou a Vigo, pois un grupo de traballadores de Ascón, e cando estaba no medio da ría, pois obrigou o capitán a que se estuvieran durante varias horas retidos. Non? Eso era o conflito de Ascón. Hai unha manifestación aí onde vedes que hai unhos orugas á altura do Teatro García Borbón. Eso é do comezo do conflito, en 1978. E as imaxes de Sandokan son de 1985. 7 anos de leñeo na rúa, deron á cidade pois ese carácter tamén combativo, pero claro, agora xa non forma parte da cidade. De feito, vou a decir unha burrada, pero como digo, en Vigo non a podo decir. En Vigo estáse destruindo o tecido asociativo. Estáse destruindo. E o tecido asociativo é a sociedade civil. Es un patrimonio non só defensivo, sino tamén proxectivo importantísimo. Vos estades aquí porque sodes, digamos, militantes do Partido da Cidadanía, que podes, por suposto, o Partido da Cidadanía pode ter adscripción partidaria. Claro que sí, por suposto.
pero tamén é moi importante pois, que as persoas se xunten para falar do común, para falar do que comparten e do que consideran que pode contribuir a enxergar o futuro. E en Vigo eso está en un momento moi difícil. E Vigo foi unha cidade de asociacionismo tremenda. Tremenda. Unha das cousas que máis significativas dese período urbano do que falábamos é que en todas as parroquias pois hai unha asociación veciñal, hai un centro comunal, hai actividades de folclore. Vigo é a primeira cidade do mundo no folclore galego. Somos unha potencia extraordinaria. Extraordinaria, non solamente dos cadros tradicionais. El movimento musical, a semana pasada, estreábase un concerto memorable, Son de Seu, que é a primeira orquesta folk de Galicia, non? Unha cousa increíble, non? Entón, todo ese tipo de actividade pois permite despois que emerxan pois iniciativas como esas, non? Pero bueno, tamén temos moitas miserias. El tema de las luces. A cuestión non está en que poñamos millóns de LEDs, sino que sexamos unha cidade que teña luz propia, non? Eso é un pouco la idea de ter luz propia, ter unha luz que ilumina aos cidadáns e que tamén ilusiona aos que nos visitan. Eu, por suposto, me encanta que veñan a visitarnos e que é o que é curioso, porque que fotografan los cruceristas? Os cruceristas, o primeiro que facemos cando abrimos a ventana, dicimos, hai barco, porque hai barco moitas veces do día, e os cruceros son chulísimos porque é unha arquitectura móvil nas rías, son edificios de 12 plantas que se van movendo, e a verdade son bastante curiosos. Pero os cruceristas, algúns, eu creo que os italianos van a desayunar al Corte Inglés. Les deben de dar un bono de esos. Entón suben e tal. Os británicos que baixan a Vigo en gogós, en hawaianas, como si fueran a praia, quedan horrorizados cando non encontran nada deso, desgraciadamente. Pero sí, cando chegan ali na Gran Vía, a los forzudos, al Monumento ao Traballo, sabedes o que hai, esos forzudos ao principio, esos quedan alucinados. Parece, porque eso é unha intención de cidade. A escultura urbana en Vigo é moi interesante. Ten unha intención, la intención de la modernidad. El sireno é unha pasada. É unha pasada tremenda. Incluso o caballero hasta lo respeta. Porque eso son palabras maiores, non? Pero sí que na escultura civil pois hai parte dese aroma identitario do que eu antes falaba. Nada, Manolo, o Celtiña, comentar. A ver, eu hoxe publico no Faro un artigo titulado Gran colofón. Gran colofón. E a verdade é que el celtismo non é unha forma de entender a vida donde non vas polo dereito, vas polo difícil. Entón, o sábado conseguimos entrar en Europa lo grande con un gol da nosa estrela e un gol bonito, memorable, precioso.
pero despois de ter a semana anterior a posibilidade de telo feito xa diante do celtismo, diante da xente que ateigaba o estadio, e non o fixemos unha celtada. E tuvemos que arruinamos el entusiasmo de mogollón de xente, sí, pero sabemos que deso se trata. E vamos a estar felices en Europa, somos cosmopolitas, non temos. Nos gustan máis que nos toquen los británicos, pero bueno. Algúnha outra pregunta ou... Bueno, pois damos por finalizado logo a charla, agradecendo xa moito, porque a verdade é que foi moi rica. Eu creo que tivemos moita sorte con que ti nos iluminaras, Vigo, desa maneira que a iluminas ti, non? Entonces, nada, por parte do Ateneo, pasemos o agasallo. Pois moitísimas gracias. Que nos acostumbramos a hacer.